Maceda. 1, 2, 3, 0, 5. José Maceda é o rapeiro de Viveiro que eu son eu. José Maceda é o rapeiro de Viveiro. Nacín entre pontes, Viveiro no lado de acor. Fin de xebraos aos dous lados das do río Sor. Unha terra marcada polo mar e o alcohol. Te pega moito máis o nordeste que o sol. Fun o pequeno de tres, bueno, aínda o son. Pero xa nunca comemos os cinco sós. Eu e Laura xa somos tíos, meus pais avós. María xa máis de seus fillos que de nós. Eu estou encantado, non me entendades mal, a lei de vida xa o dixo hai tempo papá, pero dáme ansiedade ter que aceptar que con miñas irmás pasei máis tempo xa do que me queda por pasar. Supoño que eso é facerse maior, tomarse a vida como ven, non hai outra opción. Algún día darei dormido na habitación que foi de Pepe e Anita, despois de Anita só. Pero aínda non. Aínda é moi cedo, son moitos cambios en pouco tempo para entendelos. Non é tan fácil aceptar que xa non son un neno, e moito menos que nunca vou a volver a ser. Nin a xuntarnos todos, nin a ter 15 anos, en uns poucos tamén será un recordo Santiago. Vivo querendo apreciar o momento e valoralo, pero cando me dou de conta xa solo é pasado. Falo en catro temas do mismo, ahora en cinco. Como non iba a ser así, último track do disco. Se só escribo o que son e son o que estou vivindo. Estou vivindo nunha ponte entre mundos distintos, entre as tardes eternas no parque xogando ao fútbol, os días jodido, perdido entre plans de futuro. Quero volver a queixarme de que non valen furos, non de ter que aguantar son normais por catro putos duros. Non faigo esto por pasta, xa o dixen moitas veces, xa irá chegando a medida que todo esto crece. Non soño con cochazos nin esas gilipolleces, só con non ter que volver a rirlle as gracias ao meu jefe. Que esto saia ben para que os meus vellos dediquen a vida a vivir e non ao traballo, que levan 30 anos sacando adiante tres fillos, xa lles toca disfrutar e rascar o carallo. Wow. E bueno, non podía acabar todo isto sin agradecervos a todos o voso amor, aos meus amigos, aos meus pais, aos do piso, a Ana e a miña familia, porque sempre se dice, pero é verdad, todo isto é por amor e todo isto non sería posible sin o amor. Quérovos moito, e solo vosotros sabedes o que hai detrás de todo isto. Tardes e noites encerrado, queimando papel, días de precociñada e cama sin facer. Equilibrio entre entender que non poido estar sempre ao cen e saber que me gaño o meu plato, quedo sin comer. Así foi nacendo todo esto, todo. E así me fun facendo a min mesmo, soñando en grande, tomando en serio, pero vendo desde neno que é unha estafa da cultura dos fuera. Vin a quen quero levantarse toda a vida cedo, ter que renegar de soños que sempre tuveron. Supoño que a vida tamén é soñar, planear, aínda que ao final nada saia como queremos, porque o de arriba se ríe dos planes que facemos. E claro que a min tamén me dá medo perdir todo este tempo, ao final perder, ter que morrer ca sensación de que ao final perdemos. Un beso a todos os que me destes o voso amor, esto é voso, porque eu son cachos de vos. Son paragüero, son canique, sobre todo son pequeno de Mari e Lolo, que ahora xa é maior. Wow. Yeah, que ahora xa maior, que o tempo cambiou, pero non me olvidou que está feito de cachos de quen lle deu amor. Se olvidou quen son, sei que vos teño a vos, que non estou só, que vos é sempre o pequeno, que ahora xa é maior. Hola Xosé, que tal? Estamos moi contentos co novo traballo que vas sacar. Deseámosche que teñas moita suerte en este proxecto que levas tanto traballado para el. E nada, que sabes que te queremos, que sempre estamos apoiándote, estamos moi orgullosos de ti. Queremos que si isto realmente é o que te enche, que o disfrutes e a tope. Moita sorte, campeón. Un besiño.